Queda el sábado detido en Vila García un conductor sen carné de conducir que circulaba a 120 km por hora por estradas que estaban limitadas a 30. O home gravaba estas accións en vídeo para despois subilos ás redes sociais. De contado, falamos deste tema e tamén dunha curva en Ribadumia que suma xa 30 accidentes. Está na zona de Cabanelas, onde xa están acostumados ás saídas de vía neste punto. Moitos dos vehículos sinistrados acaban esnafrándose contra o muro dunha casa próxima. Os seus donos piden que se tomen medidas para evitar os accidentes e tamén posibles vítimas. Pontevedra buscará a complicidade de Vigo para reclamar a gratuidade da AP9 no treito entre as dúas cidades. O alcalde Lores anunciou que chamará o seu homólogo vigués, o socialista Abel Caballero, na procura de crear unha fronte común. Ademais, Lores asegurou que se trata dunha iniciativa aberta a todos os concellos afectados polas peaxes. O PSOE de Rianxo denuncia o incumprimento dos prazos legais para aprobar a conta xeral de 2023. Consideran que esta situación podería ter graves consecuencias para o concello, incluindo a posible perda de subvencións. Din que levan máis de 3 meses solicitando esa documentación. Portos de Galicia e o Concello da Pobra acordan a reversión dos terreos innecesarios para a actividade portuaria. Pasaría novamente, polo tanto, a titularidade municipal toda a zona da Alameda e a Praza Maior, así como o treito da estrada que os separa. O traspaso suporá importantes vantaxes a nivel municipal, posto que axilizará os trámites administrativos para calquera intervención na zona. A louza de Bamio conquista Santiago de Compostela. O Museo do Pobo Galego acollerá dende este mércores a mostra Louza de Bamio, Memoria, Mulleres e Territorio. Trátase dunha exposición que fai un percorrido por un oficio que tivo moito arraigo na zona, hoxe xa desaparecido. Pois son asuntos que imos tratar agora mesmiño en canto comecen as novas do día en Canal Rías Baixas. O accidente dun motorista rexistrado esta fin de semana en Ribeira acabou co condutor denunciado tras dar positivo na proba de alcolemia. O sinistro tivo lugar na céntrica Avenida da Coruña cando un home que pilotaba un ciclomotor perdeu o control e acabou saíndose da vía. Ata o lugar desprazáronse tanto os bombeiros de Ribeira como unha dotación da policía local que atoparon o home inconsciente. Foi trasladado ao Hospital do Barbanza, onde tras constatar que o seu estado non revestía gravidade, se lle practicou o correspondente test de alcolemia. Arroxou un resultado por riba de 0,60 constitutivo dun delito penal. Enfróntase a unha pena de 3 a 6 meses de prisión, así como a perda do carné de conducir por un período de entre 1 e 4 anos. Detido en Vila García un conductor que circulaba a 120 km por hora por estradas limitadas a 30. Tampouco tiña carné de conducir. O home gravaba estas accións en vídeo para despois subilos ás redes sociais. A investigación iniciouse no eido dos labores de ciberpatrullaxe da Policía Nacional. Os axentes localizaron os vídeos nunha rede social, pezas nas que se vía home sen levar posto o cinto de seguridade, realizando manobras perigosas ao volante dun vehículo. As pesquisas levaron á policía a comprobar que repetira esta conduta ata en 4 ocasións. Unha vez identificado e localizado, o condutor foi detido por un presunto delito contra a seguridade viaria. Na zona de Cabanelas, no concello de Ribadumia, localízase un dos puntos negros da nosa rede viaria. Trátase dunha pronunciada curva onde as saídas de vía son constantes. Moitos dos vehículos acaban esnafrándose contra o muro dunha casa próxima. Os seus donos xa están afeitos a levar sustos, pero piden que se tomen medidas canto antes para evitar máis sinistros e tamén posibles vítimas.
Esta imaxe é xa habitual nesta curva da zona de Cabanelas, no concello de Ribadumia. O muro desta casa volve desfacerse unha e outra vez por mor dos accidentes. Neste punto son frecuentes as saídas de vía por culpa desta curva pronunciada, o pavimento esvaradío e os excesos de velocidade. Os donos desta vivenda din estar afeitos aos sustos. Bueno, xa estamos acostumbrados a que pase todos os invernos desde fai 20 anos que vivimos aquí. Entonces xa é algo común que pasa todos os anos. Bueno, aquí dentro da casa estamos protegidos polo muro, pero hai unha acera xusto que pode haber peatóns pasando xusto no momento. Hasta ahora hubo sorte de que nunca pasou, pero pode pasar. Os veciños da zona aínda teñen o susto no corpo do último sinistro. Aconteceu hai tan só uns días. Neste caso, o vehículo foi chocar contra un dos farois do alumeado público. Tuvemos un Seat Ibiza contra a farola, a xente achácalle ao mal firme da carretera, nos moito a velocidade, porque o último que hubo foi, según declarou el ao tráfico, non viña despacio, viña en quinta baixando, e xa me dirás ti que velocidade ten que vir ese vehículo en quinta, porque ia abaixo realmente. Os efectivos de Protección Civil están máis que afeitos a ter que achegarse ata aquí por culpa dos accidentes. Explican que o máis habitual é que se produzan en días de chuvia e falan de polo menos unha trintena de sinistros neste mesmo punto. Unha curva que nós non salimos dela. No tempo que ten a agrupación debe haber por sobre 30 accidentes aquí. Hai meses, como non hai nada, e outros que hai 3 ou 4, isto non é normal. A zona está delimitada a 40 km por hora, tanto dende Protección Civil como os veciños da zona creen que se deberían tomar medidas canto antes para evitar novos sustos. Algúnha medida, non sei que tipo de medida pode chegar a facer a Diputación, por esta carretera de Diputación, non sabemos que tipo de medida pode ser mellore. Non sabemos se un badén, se algún tipo de antideslizante. Hai xente que fala dunha rotonda, eu aquí vexo inviable unha rotonda, desde logo, aquí isto non é unha rotonda, e a cabeciña da xente tamén en baixar a velocidade, sobre todo. Algún tipo de solución ou de aviso que prevea que pase para que non haya estes accidentes, non? Porque ao fin e ao cabo é algo que nos perxudica a todos. Nós non sabemos que solución pode haber, pero, bueno, os organismos competentes. Temos noticias de que o Concello presentou uns escritos pedindo solucións á Diputación, pero non sabemos nada máis. E apuntan que de momento ningún sinistro rematou en traxedia e tocan madeira para que así siga sendo. Con todo, lembran que levan tempo denunciando a situación e que vale máis previr agora que logo ter que lamentar. Pontevedra buscará a complicidade de Vigo para reclamar a gratuidade da AP9 no treito entre as dúas cidades. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores anunciou que vai chamar o seu homólogo vigués, o socialista Abel Caballero, na procura de crear unha fronte común. Ademais, Lores asegurou que se trata dunha iniciativa aberta a todos os concellos afectados polas peaxes. O alcalde pontevedrés lembrou que tanto o PSOE como o PP sempre se opuxeran a liberar a autoestrada e recordou que xa sería unha realidade se non fora polas prórrogas concedidas por Felipe González e José María Aznar dende o Goberno Central. Nos vindeiros días, a senadora do BNG, Carme da Silva, presentará unha moción na Cámara Alta defendendo esta gratuidade. Bueno, pois este anuncio do alcalde de Pontevedra chegou unhas horas despois de que o Partido Popular da cidade anunciara a súa intención de levar unha moción ao vindeiro pleno para instar o Goberno Central a liberalizar este treito da AP9 entre Pontevedra e Vigo. Rafa Domínguez acusa o alcalde da cidade de deixadez de funcións. Y desgraciadamente, como Lores ha hecho una vez más dejación de funciones, creo que el Partido Popular, que es el ganador de las elecciones, debe asumir la responsabilidad de liberar este tramo y liberar este gasto que tienen todos los que de Pontevedra vamos a Vigo o de los que Vigo vienen a Pontevedra en este tramo de 23 kilómetros. Porque creemos que la liberalización de este peaje tendría consecuencias muy positivas para las dos ciudades. Primero, generaría un aumento de la conectividad. Facilita el tránsito entre las dos ciudades, incentivando los viajes, ya sea por razones laborales, educativas, turísticas, comerciales. Además, reduce barreras económicas para quienes usan el camino frecuentemente. Genera un impulso económico porque puede fomentar tanto el comercio local y regional, ya que las empresas y personas tendrán menos costes en el transporte.
O Partido Socialista de Rianxo denuncia o incumprimento dos prazos legais para aprobar a conta xeral de 2023. Consideran que o Executivo está a cometer unha grave irresponsabilidade que pode derivar mesmo na perda de subvencións. Os socialistas de Rianxo non ocultan a súa preocupación ante o incumprimento dos prazos legais no procedemento de aprobación da conta xeral de 2023. Consideran que esta situación podería ter graves consecuencias para o Concello, incluindo a posible perda de subvencións. É un mero trámite, simplemente a convocatoria da Comisión Especial de Contas para dar ese trámite formal ao cierre do exercicio 23 e a consecuencia de non facelo en tempo e forma é esa, que se van a perder unha serie de subvencións que son vitales para Rianxo, para desenvolver os seus proxectos e para a xestión administrativa do propio Concello. É dicir, pero é unha situación que xa vimos advertindo no último, é dicir, a oposición non pode cargar con esa responsabilidade que nos quere transmitir Julián Bustelo dicindo que se non se aproba ou se non se convoca é a responsabilidade da oposición. Non, a responsabilidade é do alcalde non facer os trámites en tempo e forma, e iso que lle reclamamos ao Partido Socialista. Dende o PSOE levan máis de 3 meses solicitando a documentación necesaria para analizar a conta xeral. Sen embargo, denuncian que non lles foi facilitada nun prazo razoable de tempo, dificultando así o labor de control por parte da oposición e en detrimento da transparencia municipal. Ao longo desta finalización de ano de 2024 reclamando unha serie de documentación e xa lle transmitimos tamén ao grupo de goberno de que necesitábamos tempo para poder facer ese traballo de oposición e fiscalizar ese ano 2023 e xa non tuvemos ocasión cando se presentou o informe de liquidación en novembro, donde apenas tuvemos 48 horas para desglosar esa documentación extensa que se nos entrega xa ca complexidade que supón o análisis contable, e ora vemos que por a deixadez do alcalde e a convocatoria desta comisión informativa con 5 días solo de marxe para poder facer o análisis dunha documentación extensísima donde hai máis de 500 follas, é absolutamente inviable para poder desempeñar a nosa labor de oposición e informar a veciñanza de como está funcionando o Concello de Rianxo, e iso é o que lle temos que reclamar ao propio Concello. O Grupo Socialista entende que estes incumprimentos reflicten non só unha falla de respeto cara á oposición, senón tamén cara a todos os rianxeiros, xa que pode afectar moi negativamente o futuro do Concello. E a Marea de Noia denuncia novos recortes da Xunta nos servizos sanitarios do municipio. Refírense concretamente á redución do persoal médico nas urxencias os domingos e festivos. Contarán cun terzo menos de profesionais médicos, maliase los días de maior afluencia de pacientes, xa que os centros de saúde de Outes, Porto do Son e Lousame non prestan asistencia. Denuncian ademais un incremento das listas de agarda na consulta da matroa de ata 2 meses, posto que a profesional de Noia atende tamén as usuarias de Outes. Piden, polo tanto, á Consellería de Sanidade que corrixe esta situación e que garanta un servizo sanitario de calidade en Noia. Valga despídese da que consideran xa a mellor edición do seu Belén. Ampliamos despois da publicidade. Continuamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. Portos de Galicia e o Concello da Pobra acordaron a revisión dos terreos innecesarios para a actividade portuaria. Pasaría novamente a titularidade municipal toda a zona da Alameda e a Praza Maior, así como o treito da estrada que o separa. Os Xardíns Valle Inclán, a Praza Alcalde Segundo Durán e o Parque do Castelo volverán ser de titularidade municipal. Así o acordaron Portos de Galicia e o Concello da Pobra nunha recente reunión para avaliar a delimitación daqueles terreos que, pese a pertencer a dominio público portuario, presentan un uso veciñal e non son necesarios para a actividade profesional do porto. A idea era, se plantexaba sobre todo a posibilidade de revertir determinados espazos, en concreto o espazo que ocupa a Praza Manuel II Durán e a Alameda, pois revertilo ao que é o Concello. A verdade é que a entrevista transcurreu con normalidade, con moi bo ambiente, moi boa disposición por parte de Portos, e chegamos a plantexar unha posibilidade a parte deso, do que nos ofrecía Portos, que era tamén revertir o que é a carretera do semáforo, o sea, o vial do semáforo,
que divide o que é a Alameda ca Praza Segundo Durán. Entón, bueno, nos interesaba porque nun futuro ao mellor nos plantexamos a posibilidade de facer un espacio, darlle continuidade a todo ese espacio. Non puxeron absolutamente ningún problema e bueno, pois chegamos a ese acordo facilmente. A proposta consensuada en base aos criterios técnicos ratificados pola FEGAM deberá ser aprobada polo Consello da Xunta e posteriormente polo Consello de Ministros. Os terreos serán revertidos primeiro ao Estado para a súa posterior transferencia ao Concello da Pobra. Por parte de Portos queren levar esta primeira fase de varios concellos para revertirlles toda esa parte, todos eses espazos. En febreiro, creo que era, plantexaron facelo en febreiro, vai a Administración, todo eso pasaría á Administración Xeral do Estado e despois a Administración Xeral do Estado pois o revertiría xa definitivamente ao Concello, en este caso ao Concello da Pobra do Caramiñal. Unha vez se faga efectivo o traspaso de competencias, suporá importantes vantaxes a nivel municipal, posto que axilizará os trámites administrativos para calquera intervención sobre a zona afectada, evitando os permisos que requiría ata o de agora. E a bandeira verde ondea xa en Porto do Son, único concello de toda a Galicia que mantén o galardón de forma ininterrompida dende a súa primeira edición. Este ano, entre as 24 bandeiras concedidas, destaca tamén a do Concello de Boiro, que consegue o distintivo por primeira vez. A Consellería de Medio Ambiente outorga este recoñecemento aos territorios comprometidos coas boas prácticas na ordenación do territorio, cuidado da paisaxe e protección medioambiental. Neste sentido, Ángeles Vázquez puxo os dous concellos do Barbanza como exemplo non só en materia de política urbanística, senón tamén de eficiencia enerxética, reciclaxe e xestión de residuos e mobilidade urbana. Mais asuntos, o Concello de Pontevedra quere converter a conmemoración do 75 aniversario do pasamento de Castelao nunha celebración de toda a cidade. O goberno local reunirase con máis de 2 decenas de asociacións e entidades para coñecer as actividades que realizarán en homenaxe ao ilustre galeguista, coa intención de presentalas de xeito conxunto. Castelao escolleu, como decía outro día o alcalde no seu bando, ser pontevedrés e así o demostrou ao longo de toda a súa vida en Pontevedra, pois a Fundación da Polifónica, co seu traballo na Sociedade Arqueolóxica, comezando a tradición da borriquiña ou nos faladoiros do café moderno. Tivo unha moi intensa vida nesta nosa cidade que hoxe sería impensável sin o seu papel hai xa tantos anos. E traballamos nunha programación que pensamos que debe chegar a todos os ámbitos do Concello e que debe facelo durante todo o ano e non limitándose a un día, a unha semana, alrededor desa data do 7 de xaneiro, como por outra parte parece que se vai facer a nivel nacional, en todo o país, en toda Galiza. O encontro celebrarase este mércores e participarán colectivos como a Aula Castelao, a Coral Polifónica, a Asociación Sociopedagóxica Galega, a Escola Profesional de Banda Deseñada e Ilustración, o Garaxe Hermético, o Instituto Valle Inclán ou o Grupo de Teatro Migallas, entre outros. Ademais, dende o Concello xa adiantaron que van recuperar a exposición Castelao e Nós, adaptándoa a un novo formato que permita a súa divulgación en internet. Tamén se queren recuperar os roteiros literarios Meu Pontevedra, camiñadas con Castelao, incluindo a reedición dos folletos elaborados con ocasión da estrea desta iniciativa. Os xubilados de Porto do Son contan cunha nova sede social. Emprázase na fachada marítima nun inmoble dun 600 metros cadrados. Ademais de actividades recreativas, o novo club acollerá cursos e propostas culturais, constituindo un punto de encontro para os maiores sonenses.
O alcalde de Porto do Son inauguraba esta fin de semana o novo club de xubilados da localidade. A nova sede atópase na dársena portuaria integrada na fachada marítima, que foi acondicionada mediante un convenio entre o Concello e Portos de Galicia. Ademais dun espazo para actividades recreativas, este novo local albergará accións formativas e propostas culturais, converténdose nun punto de encontro para todos os xubilados do municipio. Quero agradecer a todas as persoas que traballaron arreo para facer posible este proxecto, así como tamén a Portos de Galicia e tamén a Asociación de Desarrollo Local de Loa e, por suposto, a todos e todas vos, os nosos xubilados e xubiladas. Xente do mar, que compartistes as vosas ideas e desexos para que este club sexa hoxe unha realidade. Este club non só será un espacio para actividades recreativas, senón tamén un lugar onde se fomentará o aprendizaxe continuo, a cultura e o benestar. Estou seguro de que aquí se crearán recordos inolvidables e que forxarán novas amizades. Aproveito esta ocasión para convidar a todos e a todas os xubilados de Porto do Son a que se acheguen e participen e fagan deste club un lugar vibrante e cheo de vida. O novo edificio no que tamén se empraza o Club Náutico consta dunha edificación de planta baixa duns 600 metros cadrados, formada por 2 bloques de acceso independente pero conectados. Conta con cafetería, oficinas, salón de actos e un completo equipamento mobiliario, financiado a través dunha subvención concedida pola Asociación de Desenvolvemento Local de Loa. A Louza de Bamio conquista Santiago de Compostela. O Museo do Pobo Galego acollerá dende este mércores a mostra Louza de Bamio, Memoria, Mulleres e Territorio. Trátase dunha exposición que fai un percorrido por un oficio que tivo moito arraigo na zona, hoxe xa desaparecido. A iniciativa naceu do proxecto Louceiros de Bamio co apoio da Universidade de Vigo e o Concello de Vilagarcía. Habitualmente pode visitarse no Centro Social de Bamio, onde tamén se conservan pezas de louza que se puideron recuperar pola zona. Esta exposición nace do interés da xente do lugar pola súa, en particular, do interés das mulleres do lugar pola súa louza tradicional. É dicir, nace da xente que é a verdadeira transmisora da tradición e garante de que esa tradición se transmita a verdadeira portadora dos saberes tradicionais. Ao final Bamio foi unha potencia louceira durante moitos anos. Esa memoria é o que se quere conservar, se quere poñer en valor de que en Bamio hubo unha industria louceira moi importante, que siguen existindo vestixios e restos que incluso siguen aparecendo nas fincas dos veciños a día de hoxe, e seguro que a presencia desta exposición no Museo do Pobo Galego vai axudar a que a xente de Bamio, de Vilagarcía, sexa cada vez máis consciente da relevancia deste patrimonio que temos en Vilagarcía. E para nós, como decía, dende o local, de pasar a exposición ao global no Museo do Pobo Galego, ter ali a oportunidade de un museo tan importante, pois ter a oportunidade desta exposición de reflexar un pouco da nosa historia para Vilagarcía é un orgullo. Valga xa se despediu do seu Belén artesanal. Onte a montaxe clausurou a que xa consideran como a mellor edición dos seus 30 anos de historia. Pero os artífices da iniciativa, a Asociación Amigos do Belén, este Nadal superou os anteriores tanto pola cantidade de público como polas sensacións coas que os visitantes marcharon de campaña. Destacan que o que máis chamou a atención dos visitantes foi a homenaxe ás vítimas da Dina. Para elas, Amigos do Belén recadou máis de 7.000 euros grazas a tómbola benéfica que puxeron en marcha. Así, pola instalación de campaña pasaron máis de 45.000 persoas dende o primeiro domingo de decembro ata onte, chegados dende diferentes puntos das xeografías española e galega e mesmo de lugares como Sudáfrica ou os Estados Unidos. Nos días de maior afluenza de público, as agardas acadaron ás 2h30. Dende agora e ata o mes de setembro, o Belén aínda poderá ser visitado por grupos previa solicitude de cita a través do teléfono 630 95 25 15. Pois así marchamos, señoras. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.